Volveas ás da treboada, boata costa infernal. Non deixes pluma que ateste a mentira que trouxeches. Que só a soidade reste. Sai do busto do portal. Quita o penteiro do meu peito e a figura do portal. Dixo o corvo. Nunca máis. Todo o que precise, non dubide en pedilo, Para iso estamos. Entón lévoche emprestado o coche. Oh, faltaría máis. Por suposto, por suposto. Conduza con xeito! Fuxe, fuxe, mexericas. Non puideche co gran sopamán. Non me botes máis. Non me botes máis. Pero que che dixo o médico que tiñes que beber 2 litros de auga. Dauga, non de viño. Pero que de onde carallo sacas ti? Que é o mismo. 4 de viño fan 2 de auga. Son matemáticas. Non segundo a prensa, ten máis que falan. Sí, home, sí. Mira. Pero que? Quen demo este? Eu perdín o meu brazo dereito, pero ti perdiche la memoria. Inhumano. Chingoro? Como é posible? Pero si morriches con oso mestre aquel día. Non importa. Matareite unha vez máis. Os paxariños teñen o cerebro moi piquiniño como para falar. De que vas, rapaz? Quero dicir que é raro, non é o habitual. É a primeira vez que o vexo. Ai, meu Deus, non lle fales a iso, Birt. A iso? Que estades a facer aquí? Explicádemo. Bueno, eu marcho dai caló. Non salporice, señor. O que esteña a facer é cousa súa. Nós só queremos voltar para casa enteiriño se pode ser. Esta fraga non é lugar para nenos. Acaso non sentistes falar da besta? A besta? Non sabemos nada diso. Nós só queremos voltar para casa. Esperte, técnica Asling. Xa chegamos. Correcto. A nave Thanatos chegou a explotación mineira exterior fai 2 minutos estándar. Levan invernación unha semana estándar. Que hora é? As 07:43 do luns 26 de abril. Oh, que pouco. Me gustan os luns.